Esta fin de semana presentábase no Concello a carreira popular Pilar Barreiro Senra. A cita que chega este ano a súa cuarta edición celebrarase o domingo 4 de novembro. A proba virá este ano cargada de importantes novidades. Unha delas é precisamente o cambio de data, para así poder mantela no calendario e obter unha maior presenza de corredores, ou non coincidir con outra carreira deste tipo. Entramos nos meses de carreiras populares, vamos a estar aí no medio entre carreiras moi importantes como Santiago e Negreira, e Ourense, bueno, tamén Rianxo, por suposto, pero sobre todo esas que son as máis antiguas de toda Galicia. E, bueno, creo que é unha data que para introducila no calendario do atletismo popular e todo, creo que é unha data moi boa. Ademais, a organización decidiu establecer este ano un novo circuito, así como unha nova proba de 5 km, que se sumará á longa de 10, moito máis suave para todas aquelas persoas que non fan deporte habitualmente. Plantexóusenos o de ofertar un 5K para a xente que si está iniciando, ou incluso a xente que non fai deporte habitualmente, a xente do Concello que nos interesa moitísimo que tamén participe. Digo, a 10 km faiseme moito, pero aos 5 sí que me animo, sí que podo, un par de meses e tal, pois sí que dou. E plantexámonos esa opción de facer un circuito de 2 voltas de 5 km para poder ter opción de o 5K ou o 10K, non? Ademais das categorías absolutas, desenvolveránse como de costume as probas escolares. As inscripcións xa poden realizarse a través da páxina web www.msports.es, sendo a data límite para a inscripción o xoves 1 de novembro. O importe da inscripción é de 6 euros para a categoría absoluta e totalmente gratuita para as categorías escolares. Para aqueles pais que desexen correr, o Concello volverá a ofertar un servizo gratuito de gardería que estará situado na Casa de Cultura.